non se pode estar 15 meses sin dispor dunha bonificación fiscal da que dispoñen todos os países europeos que teñen construcción naval. Desde que a Comisión de Competencia Europea denunciou un caso fai 15 meses, seguimos sin dispor dese instrumento. Sin ese instrumento é imposible que se poda competir en Europa. Debe incidirse en que Pimar sea recapitalizado, que Pimar poda avalar todas esas construccións, porque se podría dar o caso de que nun momento dado pudera haber construccións, pero simplemente non se levarán a cabo precisamente pola falta de financiamento. Iso debe ser garantizado polo goberno. Nos sospeitamos que o que había aí era un interés importante de PEMES por entrar en Punta Langosteira, o tema de ter ali unha base de almacén de gasolinas, e un pouco creo que aquí todo o mundo xogou con esa historia, e en principio non hai nada máis. De feito, pois xa temos informacións de que incluso unhos barcos que se presumía que iban a parar a Ferrol, unhos quimiqueiros concretamente, parece ser que se derivaron a Corea, non? En esa línea, pois, está a situación. O que nos fastidia un pouco, por decir algo, non? É que se este falando de novas contratacións sobre unhas que non existen. Quero decir, salí últimamente un famoso novo contrato con PEMES, se fala de 100 millóns de euros, de 6 ou 7 barcos máis, e se está comentando que iso aumenta a carga de traballo. Carga de traballo que realmente non existe. Non temos os primeiros barcos, non sabemos nada sobre eles, nin prazos. En todo caso, poda ser que en algún momento poda chegar algún barco aquí, iso vai depender dos precios que presenten os asteleiros, pero iso non é a salvación do sector. Houve un montón de eres de extinción, e agora, o que se está producindo, e iso non se visualiza porque é un goteo constante, e se cambiou os eres de extinción por despidos obxectivos. Ose as empresas o que están facendo é ir desfacéndose pouco a pouco das plantillas. Hai empresas con niveles de contratación de 50, 60 traballadores fai unhos anos e neste momento prácticamente quedan 4 ou 5. Hai varios casos deses, non? Se superou a fase do concurso de acreedores, pero seguimos agardando pola solución do sector que pasa pola consecución de algún contrato, algunha carga de traballo para a factoría e, sobre todo, pola resolución xa definitiva dun sistema de tax lease, de bonificación fiscal, que permita contratar tanto a Barreras como dos outros asteleiros. Os traballos de Vulcano levamos máis ou menos unha media de 10 meses no ERE, levamos dende xaneiro de 2011 no ERE, e a día de hoxe firmaremos un novo expediente ata marzo de 2013. Isto é ben dado simplemente porque non hai carga de traballo. Este tempo de estancia no ERE, o ERE é un ERE con carácter rotatorio, e vaise palindo un pouco a situación facendo diferentes traballos na empresa, tanto de mantemento como de posibles ofertas que a día de hoxe non están sendo nada fructíferas. Onte tuvemos unha xuntanza coa dirección da empresa e se vai a poñer en marcha o que les chaman o Plan B. O Plan B non é outra cousa máis que empezar a falar e a discutir sobre un expediente de regulación de emprego. Freire, en este momento, está acabando un barco, un oceanográfico para Inglaterra. Un barco contratado fai aproximadamente casi 2 anos, ano e pico, 2 anos, e desde esa data é o único contrato que entrou no asteleiro. É un asteleiro que en tempos punta de traballo ten sobre 600 traballadores da empresa auxiliar, e en este momento estamos por debaixo dos 190. O sea que xa mirades a degradación que se está levando a cabo ou non haber outros contratos novos. Se isto non é así a corto prazo, eu creo, e creo que todos os que estamos aquí sentados o pensamos, o sector naval creo que vai a desaparecer tal e como o conocemos. E iso creo que para unha ciudad como Vigo sería lamentable. Xa estamos no límite dos límites. Xa non se pode pasar de aquí. Ou hai unha aposta clara por este sector, ou senón, directamente, o que teñen que decir é que este sector está vendido a Europa, como está pasando con outros sectores productivos de Galiza. Iso é o que se está mirando neste momento.